Os xenerais son orixinarios da comarca de Ulla, que é un río que pasa cerca de Santiago. En concreto, dos municipios de Boqueixón, Silleda, Teo, Touro, Vedra, Vila de Cruces e A Estrada, que é onde estamos nós. Non sabemos con certeza cales son as orixes destas mascaradas, pero créese que a súa orixe puido estar nos diferentes enfrontamentos armados que tiveron lugar na comarca ao redor do século XIX. A loita contra a Revolución Francesa, as diferentes guerras carlistas e a Revolución de 1846 que rematou coa Batalla de Cacheiras. Os primeiros persoaxes deste entroido son os xenerais do mundo. O seu traxe evoca os uniformes militares do século XIX, que é este. Na cabeza levan un chicorne rematado en plumas de pavo real. Tamén levan unha chaqueta ou guerreira adornada con abeloiros e cintas. Os seus pantalóns acostuman a ser blancos cunhas botas negras. Tamén levan unha espada e montan a cabalos que van adornados. E polo seu percorrido van dando os vivos aos vecinos. Os correos visten camisa con garabata guerreira e pantalóns que recordan os uniformes militares antigos, como este. Cobren a cabeza cun sombreiro redondo, non como este que é punteagudo, e vai adornado con cores. Eles tamén van a cabalo como xenerais e anuncian a súa chegada. O abandeirado acostuma a levar un uniforme militar que é case como este e leva unha bandeira. Tamén temos outros personaxes como o coro de vellos que están compostos por xente de máis idade. Poden ir disfrazados como queran e acostuman cantar cancións burlescas ou picantes. O coro principal ou de bonito integran mozos e mozas vestidos normalmente de galego. Diante deles van un director e unha directora e cantan e bailan cancións tradicionais. Estes personaxes percorren as parroquias, dándolle vivas aos vecinos e rematan escenificando un atranque. Ai, meu sentinela, onde vas tan apurado? Mira ben por onde pasas e quen está ao teu lado. Perdona, xeneral Uxía, que vou con algo de presa, pois os compis do meu grupo van preparar unha festa. Dime de que festa falas, e se estamos invitados os outros grupos do cole para ir ben preparados. Invitado estades todos, alumnos e profesores, a celebrar o introido no patio nos corredores. Hai que buscar un disfraz de acordo coa ocasión, porque sei que aos de sexto van facer un folión. Ven aí o meu correo, quen che pode contestar, porque alamas foron todos de boteiros desfilar. Eu sonche unha correo, Hafsa, podesme chamar. Gustaríame saber que queredes argallar. Eu son a correo Laura, aquí estou para te explicar que o folión de Mormenteros tivemos que investigar. Non vos cheganos da Ulla, que grandes entroidos son, e ides a la ben lonxe a buscar algún follón. En